Que tal, boas noites, benvidos a este espazo para falar do Eixo Atlántico Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. Moito hai que falar de asuntos que están aí en riba da mesa e tamén non podemos esquecer fondos europeos, hai que pelealos, fondos COVID que activou Europa, hai que traballalos e moitísimos aspectos que teñen que ver tamén co día a día dos diferentes concellos, das cámaras municipais da región norte e tamén de todo o que ten que ver coa Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. Xoan Vázquez Mau, secretario xeral, que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes, Jacobo. Neste contexto pandémico, con anuncios incluso de peches perimetrais para o Nadal, a preparativa do Nadal, Antonio Costa anunciará este sábado as vindeiras, as novas medidas que vai adoptar o goberno portugués, tamén as que están a aplicar as cámaras municipais. Nese contexto, na Eurorrexión, é no que tamén toca traballar, Xoan, non? Sí, vamos, o que temos que pensar é que vai haber un día despois, que ese día despois a vida continúa, que ese día despois cada vez está máis perto e, polo tanto, o que temos que pensar que temos que traballar para ese día e as condicións van nos afectar especialmente porque somos un sector que dependemos moito de, bueno, pues de ámbitos como o turismo, como os servicios, que son os máis perxudicados e, polo tanto, temos que prepararnos para unha saída máis forte porque isto é como a fase previa de unha... Isto é como no atletismo, cando ti xogas as premias antes da final. Se non chegas a unha determinada posición, non podes participar na final. E, polo tanto, que levamos todo o tempo facendo prepararnos para esa final, verdad? En todo caso, aproveitando o que dis, quero tamén trasladar algo que nos está preguntando moita xente, Sí. que moitas da xente, familiares, fillos e fillas sobre todo, non? Que veñen agora ao Natal, van a entrar polo aeroporto de Porto. Sí. Por lo tanto, en principio, que nos temos preguntado, e Ricardo nos lo podrá confirmar, é que non hai ningún tipo de problema para que podan acceder, por lo menos a día de hoxe non hai ningún tipo de traba, nin teñen que facer ninguna proba previamente, ni nada. Si é verdade que Galicia fai confinamento perimetral esta ponte, se está vendendo que con Portugal e con outras zonas tamén, non só con Portugal, o que pasa é que se sigue comunicando dunha forma lamentable, e iso é algo completamente lóxico, igual que Portugal fixo confinamento nas súas cidades nos días tamén festivos para evitar a propagación, pero, en principio, para ir ao aeroporto a recoller a xente non hai problema. Convén, eso sí, que os familiares que vayan a buscar leven unha copia do billete ou leven algún justificativo, pero, en principio... E se ao revés, Xoan, tamén, é dicir, xente que ven, por exemplo, de Londres, vía Sacarneiro, pois, home, non tirar o billete nada máis chegar a terminal, senón gardalo para despois a viaxe de volta, por se lle para a INR, ou a Guardia Civil, ou a Policía Local correspondente, ter esa proba acreditativa. Exactamente, esa recomendación, pero en principio se aproveito para decir que non está vendo ningún tipo de trabas, nin a que a xente poda vir dende o Sacarneiro, nin que a xente, os familiares podan, ou podamos, porque a miña filla tamén vai a entrar por o Porto, podamos ir a recollelos, sempre que teñamos documentado que imos exactamente a eso, o Sacarneiro, recollemos e volvemos. Presidente do Eixo Atlántico, presidente da Cámara Municipal de Braga, Ricardo Río, que tal? Moi boa noite, boa tarde. Olá, que tal? Tudo bem, Jacobo? Bueno, en primeiro lugar, alcalde, como están a levar este contexto, esta loita contra a COVID, contra a pandemia, como a están a levar no seu municipio, Ricardo? Em primeiro lugar, lamento agradecer mais uma vez o convite para cá estar, cumprimentar também o secretário-geral do Eixo, o João Mau, e dizer que estes foram dias e semanas muito difíceis. Nós tivemos uma situação ao nível da pandemia que nos primeiros meses teve um grande foco nas instituições sociais, na população mais idosa. Depois tivemos um período de enorme acalmia desde o passado mês de maio até sensivelmente ao mês de outubro. E este mês de novembro foi um mês muito difícil, como disse, na medida em que tivemos uma quantidade de casos muito elevada. E Braga, tal como a generalidade dos concelhos do Distrito de Braga e do Distrito do Porto, foram a nível nacional daqueles, e até a nível europeu, daqueles que tiveram maior número de casos nas últimas semanas. Felizmente, nestes últimos dias, esses números têm vindo a descer, tem existido um grande apelo à responsabilidade individual, porque independentemente das medidas coercivas que todos podemos aplicar, das restrições que vêm do estado de emergência, se cada uma das pessoas não tiver uma conduta compatível com as exigências
com que hoje nos confrontamos, obviamente que nunca iremos controlar a propagação do vírus. E uma das maiores, digamos assim, reivindicações que têm sido feitas, os apelos que têm sido feitos, é que as pessoas tenham essa conduta responsável. Já não se trata apenas daquelas que são as regras básicas, de usar máscara, de higienizar as mãos, de manter o distanciamento social. É, por exemplo, de ter sintomas e ficarem obrigatoriamente em casa, de terem estado em contacto com alguém possivelmente infectado e de ficarem obrigatoriamente em casa. Aquilo que muitas vezes alimenta a propagação do vírus é, com algum facilitismo, as pessoas acharem que, porque não têm ainda muitos sintomas ou porque até só estiveram um bocadinho com aquela pessoa, que podem voltar ao trabalho, que podem voltar à escola, que podem voltar a qualquer outro contexto. Isso, obviamente, tem que ser contido e, havendo essa ajuda de cada uma das pessoas, obviamente que o resultado final é, obviamente, melhor. E nós, nos últimos dias, temos registado uma quebra muito significativa. Nós tivemos alguns dias de novembro com quase 300 casos dia, por exemplo, só no Concelho de Braga, Sim. e neste no fim de semana tivemos 75, portanto já é um número substancialmente abaixo daquilo que aconteceu nas últimas semanas. Son momentos complicados para maridar, presidente, vostede que está en contacto permanente tamén con outros presidentes de cámaras municipais, o Natal. O Natal é moi importante tamén no seu municipio, vostede, dende que chegou á presidencia da Cámara Municipal, potenciou a Navidad, o Nadal, en Braga. Como vai ser o Nadal nunha localidade tan turística, tan potencialmente importante neste ano da pandemia? Ricardo, como proxectou vostede? Por exemplo, xa vin que Braga vai apostar, segue apostando pola cultura, Festival da Xente Sentada, que é unha iniciativa moi chamativa. Como vai ser este Nadal 2020, Ricardo, no seu municipio? Nós, em primeiro lugar, cortamos muito substancialmente grande parte das atividades de rua, ou seja, tudo aquilo que podia potenciar alguns ajuntamentos não controlados, porque há aqui uma diferença substancial entre, por exemplo, ir assistir a um espetáculo cultural, em que até podem estar 1.000 ou 2.000 pessoas, mas em que as pessoas, antes de entrar, têm controle de temperatura, têm que desinfetar as mãos, têm que estar de máscara o tempo inteiro, têm que respeitar uma determinada distância, e isso, não havendo nenhuma situação que seja absolutamente segura, é obviamente muito mais controlado do ponto de vista do risco do que qualquer atividade ao ar livre. E, portanto, nós reduzimos ao mínimo as atividades ao ar livre, mas estamos a manter a programação cultural dos nossos principais espaços, do Teatro Circo, do Altice Fórum Braga e de outros espaços expositivos que temos na cidade. Ao nível da rua, nós ainda assim não quisemos deixar de dar um contributo para a dinamização do comércio, para aquilo que é a vida que normalmente o centro da cidade tem. A nossa iluminação de Natal está aí, é uma das mais bonitas seguramente que qualquer visitante poderá conhecer. Nós temos apostado ao longo dos últimos anos muito nessa dimensão estética e do envolvimento das pessoas, com muito bom gosto, julgo eu, e se forem ver as imagens na internet que estão já disponíveis, quer a árvore de Natal, quer o grosso da iluminação de Natal por todo o centro da cidade, é de facto muito diferenciador, e isso cria um ambiente especial para que as pessoas possam ainda assim, dentro das limitações que vivemos, continuar a vir à rua, continuar a usufruir do comércio tradicional e daquilo que Braga tem para oferecer. Importante lo que comenta Ricardo, Xoán, ¿no? Continuar, pero con esas limitaciones, con esas medidas de seguridade necesarias. Este un pouco o perfil de todas as cidades tamén do Eixo Atlántico cando falades cos alcaldes e cos diferentes representantes, non, Xoán? Sí, a ver, hai cousas que son obvias, a xente é unha pandemia, con todo o que eso significa, pero a xente está viva, condicionada, pero temos que reprogramarnos psicolóxicamente, adaptarnos a un novo tempo, pensar que a vida sigue, que se poden disfrutar de outras maneiras, que non poderemos disfrutar menos, e que en todo caso que se disfrute máis ou menos terá que ver tamén un pouco a situación económica da xente, que para min é a parte máis preocupante. Home, se logo as cidades se decoran, se as cidades teñen luces, se crean ambiente na rúa, pois eso psicolóxicamente axuda, porque cando ves a traballar, pois home, gostas de ver que hai un certo ambiente de Navidad, te recorda pois que estamos nunha época especial, e logo eso tamén, de alguna forma, ten que levarnos a aplicar algunhas normas. Por exemplo, é o momento de apostar polo comercio local, é o momento de apostar polo comercio de proximidade. Podes andar pola rúa, non estamos en confinamento doméstico, por lo tanto podemos andar pola rúa, temos que guardar as medidas, pero eu creo que dentro do fastidiado que son as cousas é un problema de software.
Si nos poñemos, o sea, o hardware, o ordenador, gracias a Dios, seguimos estando aquí. Sí. Si nos colocamos o software adecuado, ben, eu creo que vamos a pasarla razonablemente. Por lo tanto, o que está contando Ricardo é importante, o feito, porque incluso o feito de ver Braga iluminada, dices, pois non sei se este ano vou ou non vou a poder ir a Braga, pero coloca Braga no mapa como un obxecto de desexo para cando isto remate. Claro. E toda a estrategia que estamos seguindo, guía turístico, acabamos de sacar 70.000 exemplares que están xa agotándose e que están sendo un éxito tremendo, a guía do Camiño de Santiago en Comi, claro. ¿no? Sí. Todos os traballos que estamos facendo no ámbito do turismo, todo isto, ao final, o que está é posicionando as nosas cidades para decir aos cidadáns, pensa no turismo de proximidade, pensa no teu entorno, pensa que temos cidades que veñen millóns de cidadáns de todo o mundo polo Camiño de Santiago, que veñen a Braga, a Porto, a Guimaraes, a Santiago, a Vigo, a Coruña, a Lugo, e nós ás veces despreciamos o que temos máis próximo. Bueno, pois empeza a plantexarte que nun futuro que xa se albisca, xa está aí prácticamente mañán coa vacina, verdad? Pensa que xa vamos a poder volver a sair e comencemos polo noso entorno, comencemos polo noso, comencemos pola nosa gastronomía, por las nosas cidades que, como di Ricardo, se están posicionando. Este Nadal fagamos un esforzo importante no comercio de proximidade, que é o que máis o necesita agora, verdad? Sen dúbida. Eu creo que ese é o software que temos que aplicarnos. Produtos nosos, non? Que Exacto. eso tamén foi unha aposta do Eixo dende hai anos. Exacto. Que eso é moi importante. Mira, nós, ¿no? por exemplo, no Eixo, solo usamos dos tipos de mascarillas, portuguesas e galegas. As alternamos, hoxe me toca a galega, onte a portuguesa, que además xa comenzan pois, entidades a distribuílas. Por qué? Porque non ten ninguna lógica que se temos un material certificado noso portugués e galego, estemos gastando diñeiro. E iso é unha crítica que hoxe fago o goberno. O goberno español está gastando moitos millóns de euros, sigue comprando mascarillas en China a través de empresas que en algúns casos son cuestionadas polos medios de comunicación, cando que había que comprar e invertir era na mascarilla portuguesa e na mascarilla galega, bueno, que además son de gran calidade. A máscara portuguesa, a primeira que se fixo con desenrolo tamén da Universidade do Miño, que participou, que foi a pioneira, a primeira máscara intelixente que se fixo en todo o mundo. Foi precisamente a portuguesa. Despois está a do CSIC, que tamén é tal, pero bueno, eso tamén é moi importante telo en conta. Xa que falaba Xoán Vázquez Mao de Braga, de cidades e de oportunidades, Ricardo Río, moitas veces falamos de turismo, agora falaremos de infraestructuras, pero quero preguntarlle que supón que o seu municipio, que Braga, xunto con Águeda e con Oporto, este no top 38 mundial das cidades que mellor fixeron os deberes e que mellor están a liderar a loita contra o cambio climático. Cidades líderes ambientais, proxecto CDP Transparencia, Carbon Disclosure Project. Que supón este top 3 ou top 38 no que está tamén Braga, o seu municipio? É um motivo de enorme satisfação para nós, porque temos procurado ao longo dos últimos anos promover um desenvolvimento integral do Concello de Braga, daquilo que é a dimensão competitiva, do ponto de vista económico, do ponto de vista daquilo que é o trabalho de inclusão e de apoio social que temos desenvolvido, mas também sendo sempre na primeira linha das nossas prioridades a componente do desenvolvimento sustentável. Nós temos um trabalho já bastante sustentado do ponto de vista daquilo que é o combate às alterações climáticas e os riscos a que a cidade de Braga está exposta, daquilo que é a política de descarbonização e com várias iniciativas, umas piloto, outras mais estruturais, que temos desenvolvido nesse mesmo contexto, e o sermos reconhecidos pelo CDP, que é uma estrutura de facto muito conceituada à escala internacional, de entre as melhores cidades à escala planetária que estão a trabalhar nesse mesmo domínio, é um reconhecimento importantíssimo, mas ao mesmo tempo é também um estímulo para o muito trabalho que ainda temos pela frente. E todos sabemos que, aliás, do ponto de vista daquilo que são as prioridades a nível europeu, esta componente do Green Deal, da Europa mais verde, da Europa mais sustentável, está na primeira linha das prioridades e nós queremos estar, digamos assim, na vanguarda também do trabalho que tem que ser desenvolvido ao nível da cidade nessa matéria. E agora, candidatura á Cidade Europea da Cultura, como son eses trámites que hai que facer, como vai ser a candidatura de Braga, Ricardo? É uma grande ambição que perseguimos também desde a primeira hora, quando se vislumbrou que Portugal iria receber em 2027 novamente uma capital europeia da cultura.
nós fomos das primeiras cidades a dizer e a reivindicar, por um lado, a nossa herança patrimonial e o legado histórico que temos, que marca 2000 anos de história da cidade. Por outro lado, a dinamização cultural que temos desenvolvido ao longo dos últimos anos, nos mais diversos contextos artísticos, de colaboração com os agentes culturais, de descentralização cultural, de acesso da cultura a novos públicos, inclusivamente de novas vertentes de exploração da dinâmica cultural, como foi a nossa candidatura à Cidade Criativa da Unesco, na área das Media Arts, que fomos reconhecidos em 2017, também como cidade criativa, e julgamos que temos todo o potencial para ter uma excelente capital europeia da cultura e podermos afirmar não apenas a cidade de Braga, mas toda a Euro-região. Nós, começou a semana passada a candidatura formal, que agora as cidades terão que submeter, digamos assim, a essa mesma candidatura até finais de 2021, e para nós a possibilidade que tivemos nessa sessão de lançamento que ocorreu na passada sexta-feira, de contar com a presença do Presidente da Câmara do Porto, que foi Capital Europeia da Cultura em 2001, e também do Presidente da Junta da Galiza, e ambos terem manifestado o apoio à candidatura de Braga, é também para nós muito importante, e aliás o Presidente Alberto Feijó deixou uma nota que é, diria, fundamental. Se nós tivermos a felicidade de vir a ser bem-sucedidos, como esperamos, nesta candidatura, vamos fazer coincidir em 2027 a candidatura ou a Capital Europeia da Cultura de Braga com mais um ano de Jacobel. Isso pode ser para a Euro-região uma enormíssima mais-valia, não apenas para Braga, mas obviamente para todo o território. Muy importante, en clave de Eurorregión, que tamén un pouco como se marca Ricardo Río esta posibilidade, Xoán, ¿no? Para Braga e para o Eixo Atlántico, para a Eurorregión. Sí, vamos a ver, eu non sei se, porque como hai algúns fallos non sei se xente escoitou ben, efectivamente, o que estaba dicindo Ricardo, non? A presencia do presidente da Xunta na ceremonia de lanzamento da candidatura e que se é aprobada, como esperamos, no 27 va a coincidir con un ano santo, con un Xacobeo, non? Verdade, sí. Claro, isto primeiro, colócanos no mapa, colócanos a máis no mapa da Champions. E logo, o importante é o que está facendo Ricardo, é dicir, entender que a Eurorregión non é unha entelequia, non é un tema para facerse fotos, para facer declaracións... É unha oportunidade. Exactamente, pero además é unha oportunidade continua, todos os días, non para facerse fotos unha vez ao ano, e para compartir todos estes eventos, que además son eventos que xeneran marcas, xeneran imaxen, e por lo tanto xeneran economía xeneran emprego. E a cultura, ademais, é un dos grandes elementos que poden xerar economía, non? Entón, exactamente isto é a idea. Pasa un pouco como os temas que estamos vendo cos temas da conexión Vigo-Porto, de ferrocarril. Agora falaremos, pois xa lanzamos o... Pois entrando no tema, non? É dicir, bueno, Ricardo vai a poder contar millores contados, pero, por exemplo, nos levamos todo, sabes que sempre estivemos con este tema, lanzámolo. E eu teño que decir aquí públicamente que agora que aparece moita xente apropiándose do tema, miren, a primeira persona que puso o tema sobre a mesa e que nos sensibilizou aos demais é un señor que xa ten bastantes anos, enxeñeiro xubilado da UGT, que chamase Manuel de la Fuente. Manuel de la Fuente, que vive aquí en Vigo, foi a primeira persona que colocou que ninguén veña a apropiarse dos temas dos demais. E el fixo unha loita en solitario e os primeiros que nos sensibilizou e nos convenceu foi a nós. Porque moita xente desconocíamos toda a historia da saída sur porque se había levado así moi casi clandestinamente, verdad? Ben, agora resulta que aparece pois a conselleira que encarga un estudio, o alcalde de Vigo que fala con ministro, e está moi ben, e nos aplaudimos o que fan, pero o que decimos é, e non podemos facelo todos xuntos? E temos que cada un andar lanzando os temas a ver quen se pon a medalla como eu conseguín facer isto, eu conseguín falar co ministro, eu... Ti sabes que nós o que facemos nunca o contamos cando se consiguen resultados como unha forma de información aos cidadáns. Nunca vamos coas medalliñas, porque entendemos que a filosofía é exactamente a que está aplicando Ricardo. Isto ten que ser unha compartición leal e permanente de traballo,
Pois, por exemplo, o xesto de Ricardo de convidar ao presidente, o alcalde de Porto, porque foi anteriormente capital da cultura. É verdade, sí. E xa non o foi con Ricardo, perdón, con Rui Moreira. Sí. O foi con Fernando Gómez. Ajá. Estamos falando de hai máis de 15 anos. Sí. Pero Ricardo invita ao alcalde de Porto para compartir. E Ricardo invita ao presidente... Para integrar. Exacto. Como unha oportunidade global, que é o que apuntaba Ricardo, exacto. que ten ese tamén la cara de entender como presidente do Eixo que é unha cuestión de toda a Eurorregión. E non para digamos, confrontar con outras cidades, verdad? Sumemos coa Xunta porque hai unha nosa goberno. Exactamente. Fíxate que nós, por exemplo, coa Xunta, Ricardo invita ao presidente que é a forma de envolver a Galicia na capital da cultura de Braga. Esta semana aínda chegamos a un acordo tamén co presidente para constituir un lobby conxunto en defensa do corredor do Atlántico co Consello Económico e Social, e estamos á espera da resposta da FEGAN. Esta é a única forma de facer as cousas. Non podemos seguir indo como as tribus celtas do noroeste, cada un contra os demais e cada un a ver quen se fai a foto e a ver quen é máis guapo e a ver quen é máis linda. Así non imos a ninguna parte. Por lo tanto, o que temos que ter todos claros é que en todas as circunstancias, e especialmente nas que estamos vivindo, a única forma de sair adiante é posicións como as que mantén, non as que defende, sino as que leva a práctica Ricardo, porque defender, falar todo o mundo fala moito. O que importa é a práctica. E por eso que está facendo Ricardo, a mí me parece un exemplo do que hai que facer. Ricardo Río, xa ademais de como alcalde implicado, porque alcalde de Braga, aí está a famosa variante importante que ten que acabar co embudo de Nine Braga, tamén esa modernización da conexión ferroviaria, pero tamén como presidente do Eixo Atlántico. Portugal... Embudo en portugués é funil, Funil, é verdad, que preciosa palabra, sí, funil. Aí temos o tema, Ricardo, de modernización. Unha aposta ou declaración de intencións do goberno portugués. Hai movementos, pero cal sería un pouco, dende o seu punto de vista, a folla de ruta necesaria para aproveitar isto e dotalo de contido, polo tanto, de investimentos, de orzamentos, para que se poida desenrolar esa modernización, esa conexión ferroviaria entre Porto, Vigo e, polo tanto, entre Lisboa e a Coruña xa definitivamente cando estea rematada a saída sur. Jacobo, se me permites, até antes de mais, só dar um bocado de ênfase àquilo que foi dito há bocadinho pelo João Mal, e nomeadamente naquilo que diz respeito ao trabalho de equipa, que é esse o termo que temos que desenvolver para que estas ambições sejam concretizadas. Nós tivemos a oportunidade, eu e ele, de reunir há poucos dias também com o presidente da CCDRN, recentemente eleito, o professor António Cunha. Eu tive essa oportunidade de receber e de falar longamente com o presidente da Junta da Galiza, Alberto Feijó, e em todos esses contactos acho que ficou bem claro o ganho que todos temos de estarmos alinhados, de defendermos em conjunto os projetos que são importantes para o nosso território e, obviamente, daquilo que cada um de nós puder fazer diretamente, fazê-lo, mas, sobretudo, termos uma voz unida na reivindicação, junto de outros interlocutores, de um reforço dos investimentos e da concretização desses projetos. Do lado português, já lá voltarei, tem havido os substanciais. Do lado espanhol, infelizmente, ainda vamos sentindo algum desvio em termos de prioridades para o lado mediterrâneo, face àquilo que é a componente de investimento também na qualificação desta ligação a norte entre a Galiza e o norte de Portugal. Do ponto de vista do governo português, houve de facto esse anúncio recente, a quando da apresentação do Programa Nacional de Investimentos para 2030, que está muito dependente, como não podia deixar de ser, não só de verbas próprias do Orçamento de Estado, mas também de financiamentos comunitários, quer do novo quadro, quer também do Programa de Recuperação e Resiliência, que vai ser implementado a mais curto prazo, mas a verdade é que foi reativada essa ideia de criar uma ligação mais célere entre Porto e Vigo, que depois obviamente possa ser estendida até à Corunha e até Lisboa, para consumar aquela que é a nossa ambição de termos uma ligação de facto muito ágil e muito confortável também e eficaz entre esses dois pontos. Dentro desse projeto está de facto identificada aquela que era uma grande ambição de Braga, que era de passar a integrar a linha, em vez de ser um cul-de-sac, como acontecia até hoje, na linha ferroviária Porto-Vigo, em que quem chegava a Nine tinha que ter um desvio para Braga e depois não tinha ligação a norte. Ora, este novo traçado
que ainda não está formalmente definido e que é um dos primeiros passos, pegando na tua pergunta sobre qual é que é a rota que nós temos que fazer. Há, obviamente, um trabalho técnico que tem que ser desenvolvido agora, de perceber se, por exemplo, o espaço-canal que em tempos foi definido para a linha de alta velocidade é ainda aquele que vai consumar o traçado desta nova linha, ou se vai ser necessário introduzir algumas adaptações, e depois desse trabalho técnico, obviamente, avançar muito determinadamente para a concretização dos projetos, para aquilo que é o lançamento dos procedimentos concursais e, esperamos nós, obviamente, dentro desta década, a concretização destes investimentos. Dentro desse esforço, obviamente, cozer isto com a realidade do lado galego e, nomeadamente, daquilo que são os investimentos que também o governo espanhol tem que concretizar, como é o caso da saída sul de Vigo, é, obviamente, muito, muito importante, porque, caso contrário, poderemos ficar aqui, assim, com a situação inversa daquela que temos hoje. Hoje nós temos uma situação, uma resposta relativamente moderna e capaz do lado espanhol. Temos uma situação, diria, um pouco anquilosada daquilo que é a realidade portuguesa. Nós não queremos inverter isso. Queremos que, obviamente, os dois países andem passo a passo e que o projeto possa ser desenvolvido em simultâneo em benefício das populações que poderão ser abrangidas. Porque, en teoría, Xoán, ese primeiro paso na modernización primeira, nos primeiros pasos terá que estar xa rematada ese treito ata a fronteira portuguesa. En teoría, en xaneiro, non sei se hai modificación ou tedes algunha notificación por parte de Convoios de Portugal, as novas carruaxes que son, bueno, pois do século XXI, que non son do século XX como as que temos actualmente, en teoría xa van a entrar en uso. No, aquí hai tres partes. Sí. Primeiro hai o que é a electrificación da liña, sí. E xa foi anunciado hai unhos días que esa liña que ven sube por Viana do Castelo, que é a que cubre o Intercities, e xa foi anunciado que no inicio do ano xa poderá haber unha conexión a Galicia e a Lisboa nos parámetros do que é Intercities e do que é unha liña que está electrificada. Por lo tanto, Portugal ten previsto xa rematar a obra de electrificación até Valença xa até fin deste ano, e faltan esos 8 kilómetros entre Tui e Guillarei, que a previsión española é máis ou menos para febreiro, eu calculo que para finales de febreiro. Ajá. Por lo tanto, conclusión, poderá circularse por unha vía electrificada entre Coruña e Lisboa. Outra cousa é que logo as operadoras, en fin, fagan ese servicio ou teñas que enlazar dos servicios, pero poderá circularse a partir de finales de febreiro. Con que unidades? Con unidades Intercity, que evidentemente son cómodas, están ben, pero non é o Alfa Pendular, non é o Albia. Xa sen amianto, que xa lle quitaron o amianto. Que no, pero o amianto non era nas Intercities, o amianto era en unidades que algunhas delas eran, incluso proviñan de España en origen e eran de Renfe. No, o Intercity, este tren que físicamente son como os vagóns dun expreso, sí. Solo que pode incluso ter a propia cabeza automotora, e logo internamente están todos, pois, en fin, como un Albia en asentos, non en compartimentos, non? E é o que está dando servicio ahora mismo a Viana do Castelo, vai chegar até Valença e previsiblemente ten condicións para entrar en Galicia. É un tren cómodo, un tren menos rápido que un Albia, pero, bueno, é unha mellora sustancial. Bastante mellor que o tren Celta. Claro, pero logo hai unha segunda parte, é dicir, si existen esas unidades para, digamos, a media larga distancia, por exemplo, para comunicar os 400 e tal kilómetros que hai entre Viana e Lisboa, entre Valença e Lisboa, que é a segunda liña, digamos, o segundo servicio máis longo de Portugal. Donde non hai trenes, porque, bueno, pues os encargos se fixeron tarde, igual que pasa en España, son para outro tipo de servicios. ¿Verdad? Por exemplo, para ir sustituindo o Alfa Pendular, que é un tren que o que máis servizos presta e o que está, digamos, máis agotado, máis utilizado. O mesmo acontece en España co tema do AVE, que a liña probablemente este rematada no 2021, pero os novos aves que van a servir para os dous anchos de vía non van a chegar hasta 2022. Por lo tanto, si é verdade que no 21 está, e si é verdade que hasta o 22 non vamos a ter AVE, verdad? E logo está a terceira parte, esta liña vai supoñer un beneficio, unha ganancia de tempo? Non. É dicir, va a seguir en tempos pouco competitivos. Mellor co que hai agora, claro. Pero apenas va a ganar 10 minutos. Por qué? Porque para poder facer un tempo competitivo ten que haber un trazado novo. E o que Portugal, polo tanto, define é a liña do Miño va a ser modernizada, va a ser electrificada,
e va a ser servida por un Intercity, o que va a supoñer unha millora importante, pero sin grandes melloras nos tempos. Va a ser competitivo porque non hai alternativas e porque mellora moito, pero non é o parámetro que nos queremos. Por qué? Porque hai unha serie de cuellos de botella, pois en Vilanova da Cerveira, en Hermesinde, na Ponte antes de Camiña, que son de moi difícil solución co actual trazado. E entón o que plantexa o goberno portugués é, ben, para estes servicios, vamos a chamarlle de proximidade ao longo de toda a liña, temos a electrificación e temos o Intercity. E agora imos crear unha liña nova, e, polo tanto, xa de altas prestacións, ninguén dixo de alta velocidade, porque, además, eu entendo que é moi difícil meter 300 km hora cando tes unha parada cada 70 km. A aceleración e desaceleración de un AVE, que non é o mismo que un tren normal, non che permite, ao final, rentabilizar o que é un investimento moitísimo máis caro. Eu entendo que unha velocidade de 200 km hora é unha velocidade que te permitiría poñerte de Vigo en Porto cunha parada en Braga, e non sei se acaso outra, pero como moito unha parada en Braga, te poderías poñer en menos de unha hora, é dicir, máis ou menos nos 60-70 minutos que hai ahora mismo entre Vigo e Coruña. Para eso necesitamos un trazado novo. Ese trazado novo ten dúas partes. Ten un canal novo entre Porto e Fronteira e logo está a saída sur de Vigo. No caso portugués xa está no Plan Nacional de Investimentos, xa está aprobado pola Asamblea da República e ahora simplemente Portugal sabemos que vai a priorizar o ferrocarril e que vai a intentar incluso dende a presidencia portuguesa da Unión en xaneiro, xa o dixeron, encamiñar fondos europeos hacia estas infraestructuras para axilizar e estamos falando dun horizonte de que entre en servicio no 2030. O tema da saída sur de Vigo, bueno, a saída sur de Vigo xa sabemos que é unha historia que xa estuvo aprobada, xa anularon estando aprobada, coa excusa da crise, e agora falan de un estudio para ver como hai que facela. Home, se xa estaba todo decidido, o único que hai que facer é sacar un estudio informativo previo para poder chegar ao 2030, porque ahora mismo os novos estudios informativos, por a normativa comunitaria, o estudio de impacto ambiental implica un estudio hidrolóxico que por obligación comunitaria son 3 anos. Pois Ricardo Río, presidente do Eixo Atlántico, presidente da Cámara Municipal de Braga, Xoán Vázquez Mao, secretario xeral do Eixo Atlántico, moitísimas grazas por acompañarnos nesta primeira parte deste programa. Agora seguiremos falando de máis asuntos que teñen que ver co Eixo Atlántico. Ricardo Río, moitísimas grazas por acompañarnos. Moi boa tarde. E até breve. Grazas a Ricardo Río. Xoán, se che parece seguimos, porque temos que seguir saudando e saudaremos agora mesmo a vicepresidenta do Eixo Atlántico e tamén a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, que seguramente dese lado español do que estamos falando, comezamos, se che parece, Xoán, falando de infraestructuras, tamén ten moito que decir unha das grandes esquecidas, como é a provincia de Lugo. Xoán, que ti coñeces ben, non? Sí, bueno, a ver, Lara pode perfectamente falar este tema mellor que a min, porque además leva xa moito tempo peleando ese tema, e levamos xa moito tempo traballando xuntos, pero efectivamente un dos grandes problemas é todo o eixo da Galicia interior, que a súa vez enlaza co eixo interior de Portugal, transmontano, e que non só é, evidentemente, unha población que requiere unhos servicios, sino que son fundamentales na cohesión interior do territorio, porque senón pode ocurrir a nivel de Galicia o que está ocurrindo a nivel de España. A xente vai a buscar traballo onde vai, evidentemente, eso produce unhos exodos de población, produce unha despoblación, unha asimetría no territorio, as cidades da costa se masificarían e as cidades do interior quedarían desertas. Que en outra escala o que nos está pasando en términos políticos, por exemplo, estamos vendo con todos os gobernos, con todos sin distinción, non importa calor, que ao final os gobernos, sobre todo se non teñen maioría, dependen dos votos, os votos están onde hai máis diputados, os diputados están onde hai máis población e, polo tanto, os investimentos se van a estas zonas, co cual a súa vez provocan a captación de máis población. É un círculo vicioso que o que estaba provocando é que, por exemplo, o centro e Mediterráneo estén con moitos máis investimentos e, polo tanto, con moito máis desenvolvemento, mentras que Galicia e o Atlántico estemos en queda libre, con moitos menos diñeiro e con moitas menos oportunidades de desenvolvemento. Bueno, Xoán, queríamos seguir falando deste asunto polo miúdo, infraestructuras,
tema da xuntanza co presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, tema do Consello Económico e Social, Agustín Hernández, Eixo Atlántico. Que conclusión se saca desa xuntanza para falar do corredor atlántico e para falar tamén do que teñen que ver coas infraestructuras da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal? Xoan. Ben, vamos a ver. Aquí hai... Más que nada para que os árboles non nos impidan ver o bosque, porque, claro, aquí hai moito ruido, moita propaganda política, os que onte decían H, ahora critican aos que din H, esquecendo que xa o dixeron eles antes. En fin, unha situación que non nos axuda, non? Non é casualidade que nas perspectivas da OCDE os dos últimos países en perspectivas de crecemento da saída do COVID, o último sexa Argentina e o penúltimo sexa España. Porque en vez de estar a facer o que temos que facer, continuamos a facer ruído, discusións políticas, peleas partidarias, discusións sectarias, ocultismo sobre temas de fondos, non hai uns criterios claros, por exemplo, o plan de reconstrucción español non ten nada que ver co portugués, que ten medidas moi clariñas. Entón, eu creo que hai cosas que temos que ter claras. E hai feitos que son así, independentemente de como se disfrace. Mira, eu te vou dar un dato obxectivo. O tema de investimentos en infraestructuras ferroviarias. Cataluña, 1.112 millóns. Sí. Comunidade Valenciana, 705 millóns. Galicia, 306 millóns. Isto é un dato real que non ten nada que ver, se eu non estou entrando no análise ni na crítica política, que non me compete, por lo menos non no escenario institucional, verdad? Pero hai un feito certo que son os datos. E estes datos o que están suxerindo é que un problema histórico e endémico español continúa agravado, que a dependencia de todos os gobernos que non teñen maioría absoluta dos votos de aquelas zonas donde hai máis diputados para votar e especialmente onde máis os diputados, digamos, non son cautivos de disciplina de partido. Estamos vendo o peso pois que teñen diputados de formacións distintas, tanto de Cataluña, de Levante, Compromís, etc. Verdad? Ben, entón, neste caso, os investimentos están indo para donde os negocian na contrapartida dos votos. É así de simple, pero isto con este goberno, foi co anterior, foi sempre con todos os gobernos en minoría. Iso significa, además hai un segundo elemento moi importante, é dicir, o Levante, Cataluña, Mediterráneo, sí, ten un empresariado potente, ten un empresariado comprometido, ten un empresariado que está todos a unha. O vemos, liderados por Roig, liderados por Boluda, etc. O empresariado galego, sí, está todos os días na prensa, pero sabemos por qué. Porque están peleándose continuamente, non son capaces de poñerse de acordo para ter un dirixente regional, e logo, cando un aparece con uns, outro aparece cos outros. Até agora, fixemos defensa do corredor, nós, é sabido e coñecido, sí, por un lado. Cando fixemos chamamentos á unidade non foron escoitados, cando convidamos a outros non quixeron vir, a Xunta por outro lado, os outros por outro lado. Ben, chegou o momento de decir, aquí o tema é grave. Moi grave. O plan, o corredor atlántico non ten plan director. E se o ten, nos lo negaron a todos. Eu se lo pedí por carta ao ministro, ao secretario de Estado, ao secretario xeral de Infraestructuras, o pediron os empresarios, o pideu a Xunta, o pediron os sindicatos, o pideu até a Universidade, Ferrocarriles. Ninguén coñecemos o plan do corredor atlántico. No mes de xaneiro hai que empezar a pedir o diñeiro, pero es que ademais hai tramos importantísimos que non son parte oficialmente do corredor, pero que son fundamentales, como o trazado Ferrol-Coruña-Lugo-Monforte, sí, para que os portos exteriores de Ferrol e Coruña podan sacar as súas mercadorías por aí, que podían ir xa aos fondos de reconstrucción. Pero para eso temos que ter proxectos, temos que ter propostas para que o goberno español se as faga a Comisión Europea. No ADIF, según nos consta, hai un departamento exclusivamente para diseñar proxectos para o corredor mediterráneo, nada para o Atlántico. E o ministro outro día tivo, en fin, as santas narices, vamos a decirlo así, de un ministro de Estado español, non dunha comunidade autónoma, decir nun acto público que o Mediterráneo non tiña nada que inventar a diferencia do Atlántico.
Bueno, pues se queren que nos vayamos de España, díganoslo, porque non coñezo outra forma mellor de botarnos fora que esta. Menos mal que nos queda Portugal. Exacto. Entón, no, además en todos os sentidos. Sí, entón, que pues corresponde? Pois todos xuntos poñer en marcha unha iniciativa conxunta de lobby, pero non só galega, sino galega, castelá, asturiana, cántabra e vasca, que somos todo o territorio afectado. Pero isto do lobby é como o cuento de Pedro e o lobby, que ven o lobby, que ven o lobby. Exacto. Como se pode facer que sexa unha realidade? Esa é a pregunta ao secretario xeral do Eixo Atlántico, porque o que ven o lobby Mira, é o conto do Pedro e o o lobby. primeiro tema é que o goberno non fixo, nós o fixemos. O goberno non fai un plan director, nós facemos un plan director. Aquí está detallado tramo a tramo todo o que hai que facer. Incluímos a parte da conexión de Ferrol con Monforte e ademais xa preparámonos para pedir que incluyan no corredor no 2023. E no este documento, que vai ser público, a xente pode descargarlo e consultar na web do Eixo Atlántico, hai unha tabla co importe, xa sabemos o que temos que pedir. Estamos falando de menos de 2.500 millóns. Cuantificado por un dos maiores expertos que hai precisamente en España, como Miguel Rodríguez Bugarín, que fixo todo o tema de prazos e sobre todo costes, ¿no? Exacto. Aí, por exemplo, hai algo que botábamos de menos. Pois a saída sur. Tantas veces falando da saída sur, cuantifica o custe da saída sur, cuantifica como treito a treito como ten que ser os prazos, as execucións, as modificacións de proxecto e o custe que ten. A mí eso parece agora se queres te digo iso, pero moi importante. Por contestar a túa pregunta detrás da saída sur. O lobby se fai de dúas maneiras. O lobby se fai coa carteira e co voto. Non hai outra maneira. Coa carteira implicando a aqueles empresarios de verdade que teñen un nivel de facturación que pode influir no goberno, é dicir, implicando a PSA Citroën, implicando a Inditex, implicando a Tojeiro, implicando a logística portuaria, todos aqueles sectores que moitos deles son moi descoñecidos, nunca salen na prensa, ni están envoltos en escándalos, ni en peleas, que realmente moven a economía. Se nos conseguimos, como lle dixemos a presidente da Xunta, implicar o apoio de Inditex, implicar o apoio de PSA, implicar realmente aí, entonces sí que podemos gañar a batalla. E a segunda é... Que ademais, falando de PSA, teríamos Mangualde. Exacto. E teríamos tamén Vigo. Vigo, exacto. Claro, que non é moco de pavo. E que ademais hai que intercomunicalas entre as dúas, non? Exacto. O gran clúster europeo de automóvil que definía Tavares, o presidente de Citroën, que, como sabes, é portugués, non? O presidente mundial de Citroën. E logo a segunda parte influindo a través do voto. Entonces, si lóxicamente un conxunto de comunidades gobernadas por partidos distintos, populares, socialistas, regionalistas e nacionalistas, ponse de acordo e coloca o tema sobre a mesa, o goberno unha de dúas. Ou responde en pé de igualdade para non quebrar a cohesión nacional, que é outro tema importantísimo, que isto non é só un problema noso, é un problema de toda España. Ou senón, evidentemente, pois terá un impacto no voto porque a xente se sentirá marxinada e, lóxicamente, votará outras forzas distintas. E o mellor desa maneira tamén conseguimos que os diputados que apoian o goberno tamén reaccionen e lle digan ao seu partido ou lle digan ao goberno que apoia, mira, es que vamos a quedarnos fora, vamos a perder as eleccións, porque realmente a xente se está sensibilizando de non votar as forzas que non apoian os intereses de Galicia. E ademais, Xoán, hai un aspecto importante. Cando falamos de cores políticas, que isto é sempre importante, sempre pensamos Goberno Central, Partido Socialista, Xunta de Galicia, Partido Popular, Castilla e León, Partido Popular, pero Asturias, Partido Socialista, Cantabria, Partido Regionalista de Cantabria, é dicir, Miguel Ángel Revilla máis Partido Socialista, que gobernan, cogobernan, que é vicepresidente da Junta de Cantabria, e PNV máis PSE, Partido Socialista de Euskadi, tamén, que isto é moi importante. Claro, pero incluso te digo, Jacobo, nin siquiera temos que irnos tan lonxe. Ahora mismo, digamos, os dirixentes territoriales que máis están defendendo o corredor son todos socialistas. Adrián Barbón, sí. No, pero en Galicia incluso. Es decir, Bugallo en Santiago, Ángel en Ferrol, Inés en Coruña, Lara en Lugo, Tomé en la Diputación, Alfredo no Barco. Es decir, xente que son dunha coherencia e dunha honestidade tremenda e que son os que están defendendo o corredor sabendo que as decisións son do goberno do seu propio partido.
Por lo tanto, aquí non é un problema de partidos, aquí é un problema de defensa do territorio. E logo falamos do tema da saída sur. Sí. Vamos a ver, o tema da saída sur, aquí se está falando moitas cosas, últimamente todo o mundo é campeón mundial da saída sur. Mira, o tema da saída sur, a persona que puso nunha batalla en solitario o tema da saída sur, a persona que escribeu artigos na prensa de Vigo, a persona que se puso en contacto con nós e a que nos sensibilizou do tema, porque ti sabes que durante moitos anos fomos os únicos que estivemos co tema da saída sur. Sí. A persona que nos sensibilizou é un señor, xa, en fin, que ten unha edade, xubilado, enxeñeiro, membro da UGT, que chamase Manuel de la Fuente. Manuel de la Fuente é a única persona que pode reivindicar o tema da saída sur, porque foi el quen a puso sobre a mesa. E durante moitos anos ninguén fixo caso. Bueno, nós estamos encantados de que ahora todos reivindiquen a saída sur. O único que temos que decir é, mire, pero reivindiquémolas todos juntos, non fagan desto unha batalla excluinte a ver quen é máis lindo, a ver quen é máis guapo, máis guapa. Es decir, o problema aquí é temos que ir xuntos. A saída sur xa ten o valor, xa ten o trazado. Ahora ten a presión de Portugal, porque claro, Portugal con novo trazado, que como sabes foi unha petición nosa e que os portugueses atenderon, con novo trazado obliga a España a saída sur. Ben, pero non hai que facer, que anunciaba hai poucos días o secretario xeral de Infraestructuras aquí en Vigo, Sí. que se iba a facer un estudio de viabilidade. Non hai que facer nada, está todo feito. Solo hai que facer licitar o estudio informativo previo para que comece o proceso, punto e final. E iso non son 400.000 euros. Iso costa 1,5 millón. En esa xuntanza Eixo Atlántico, CES, Xunta de Galicia, falouse da necesidade do mellor, non sei, dende o teu punto de vista, que xa levas moito tempo tamén nesas xestións, non sei se sería importante, tendo en conta un aspecto que apuntabas antes, que é moi relevante, a presidencia europea de Portugal. Sí, sí. Que iso é algo que temos que ter en conta a partir do 1 de xaneiro de 2021. Non sería bo que o propio presidente da Xunta, xa que falamos de liderar, tamén se implicara se hai que ir a Lisboa a falar con Antonio Costa ou con Marcelo Rebelo de Sousa, é dicir, eso que tamén nun estudo do Eixo Atlántico, política exterior, que apunta a Méndez Romeu, que sería preciso cando falamos dunha estrategia conxunta. A ver, teño que garantizar aos espectadores que eu non te dixen nada desto antes de entrar, pero es que exactamente eso foi o que se acordou. Non sei. No tema da Xunta e do CES, o primeiro que temos é que felicitarnos de que na mesa, na hora e media que durou a reunión, houbera a identidade e o sentido común, ou por decirlo en portugués, o bon senso, de que xente que hasta agora cada un foi por un lado, poñernos todos de acordo para ir xuntos. Porque unha das cousas que decíamos é non podemos seguir indo cada un polo seu lado. Vos organizades o tema dos 3 presidentes, nos vamos a falar en Bruselas. Bueno, lembremos, Xoan, perdón, Sí, sí. que Agustín Hernández, para os telespectadores, que é o actual presidente do CES, do Consello Económico e Social de Galicia, foi conselleiro de Infraestructuras da Xunta de Galicia e foi o conselleiro que firmou o Pacto de Viana, Exacto. famoso para a modernización do tren, para que a xente tamén entenda esa pata de banco que é moi importante Claro, nesta... entón, o tema é moi simple, mire usted, isto é unha situación grave e temos que ponernos todos de acordo, estamos á espera da FEGAM porque con coa FEGAM xa estarían todos os sectores integrados en algún deles. Primeira idea. Segunda idea, aquí non importa se no pasado cada un foi polo seu lado, se a xente de partidos distintos, se se entende ou non se entende. En fin, a miña percepción da conselleira é coñecida, que é bastante crítica e, en fin, pois a relación que temos os dous é escasa e, desde logo, non é boa. Pero non importa, eso é pasado. Agora, o sea, claro, o que non nos vamos a aceptar é que aquí se sigan facendo guerras tribales e que aquí se veña porque esta está contra o alcalde de Vigo, porque o alcalde de Vigo está contra a Xunta, porque a Xunta está contra... No, vamos a ver se acabamos con isto unha vez, que xa chega, verdad? Entón, primeira idea, temos que tratar todos xuntos. Estamos de acordo? Sí, estivemos todos de acordo. Segunda idea, temos que diseñar unha estrategia de presión e temos que falar cos empresarios. Estamos de acordo? Sí, estamos de acordo. Terceira idea, temos que integrar a todos. A todos. E todos significa o grupo do Bloque Nacionalista, que son líderes da oposición, significa o grupo do Partido Socialista, por suposto o grupo do Partido Popular, significan entidades culturales, universidades, sindicatos, movimento veciñal, todos e todos. Por lo tanto, estamos de acordo? Sí, estamos de acordo. Ben, entón, paso primeiro, creemos unha comisión executiva
que se encargue de programar a campaña, porque esta campaña tamén ten que ter un eco nos medios de comunicación. Mira o que fixo o Mediterráneo, fixeron de todo, e temos que presionar tamén os medios de comunicación a nivel español, porque é moi importante tamén, porque só existe o Mediterráneo, e temos que facer campañas en Bruselas como fixeron os do Mediterráneo, etc. E iso costa diñeiro, e iso, pois, temos que facelo entre todos, e cando falamos de todos, falamos de todo o corredor, cos cántabros, cos asturianos, cos vascos. Estamos de acordo? Estamos de acordo. Nos propusemos que o portavoz e coordinador o presidente desa comisión fora Agustín Hernández, entonces o presidente do CES, foi aceptado por todos, perfecto, tamén en eso hai consenso. E despois chegamos a Portugal, porque o presidente da Xunta efectivamente comprometeuse que ele iba a falar cos seus colegas, para que os seus colegas a súa vez moveran pois aos seus colectivos, aos seus institucións. Temos xa consensuado un manifesto que a partir de agora vamos a pedir adhesións a todos, plenos, parlamento, empresas, sindicatos, asociacións de veciños, asociacións culturales, Consello da Cultura, universidades, a todos, a todos e a todas. Por lo tanto, eso xa estamos en marcha con eso. Ben, o presidente da Xunta vais a encargar de falar con seus colegas para implicar outras comunidades e nos ímonos a encargar de Portugal. Claro, no tema portugués non é unha cuestión de recoller adhesións. Ninguna institución portuguesa vai a asinar un manifiesto para presionar a un goberno diferente, por unha propia cultura portuguesa. Que o que dixemos? Vamos a ver, nós estamos pendentes dunha reunión nos próximos días co ministro portugués, con Pedro Nuno, pero unha reunión física, porque temos que falar con ele sobre o tema do novo tren, hai toda a serie de cuestións que falar con ele. E a idea é, vamos a explicar isto para preparar unha reunión tanto co primeiro ministro como co presidente da República. Pero unha reunión en outra das claves que nos falamos, que, presidente, ofrecemos que sexa o presidente da Xunta quen lidere por cuestión institucional e por respeto, pero dende a lealtade. E, polo tanto, en todos os temas temos que ir xuntas as 4 institucións. E, polo tanto, a reunión co presidente da República, a reunión co primeiro ministro, vai o presidente da Xunta como presidente de Galicia, pero co CES, co EIXO e coa FEGAN, cunha voz unitaria. E por qué? Porque os portugueses non hai que presionalos. Non, ao revés. Os portugueses simplemente hai que sensibilizalos de que presionen a España, porque se non hai corredor non teñen. As ministras, a ministra e o ministro non puderon ser máis claros, que esas declaracións que levantaron un pouco de ampollas en Madrid de pero como non van a querer el tren de Extremadura que conectan? Non, o que queremos é unha conexión do Eixo Atlántico e a Madrid iremos en avión, comentou a ministra, non? Que ao final é unha reflexión que fixo hai moito tempo neste mismo plató Ricardo Río, cando comentou o noso tren a Madrid é o de Vigo. Claro. Por eso cando, para explicarlle aos telespectadores, cando falábamos moitas veces o Eixo Atlántico, a importancia de Braganza é que é sumar masa crítica e que son milleiros de pasaxeiros máis que añadimos, que engadimos a masa crítica, que importante o norte. Ao final estamos falando desa masa crítica que viabiliza un proxecto e que tapa bocas de como imos facer ou como imos invertir en este proxecto. Pero fíxate, se España non fai o corredor do Atlántico, Portugal non ten saída as súas mercadorías, porque Portugal ten que pasar por España para todo. E Portugal ten 2 saídas no corredor, a do sur de Sines, que é a que sube por Extremadura, Castela-La Mancha, e ten a de Aveiro, que é a que conflúe coa Galega en Ventebaños. E que ademais dalle masa crítica para viabilizalo. Pero claro, nas declaracións tanto da ministra Bruñosa, que ainda estivo con nós non hai moito tempo, na asamblea nosa en Matosiños, como do ministro Pedro Nuno, hai que entender 2 cousas que en Madrid ás veces lle costa un pouco de traballo entender. Primeiro, España non acaba de cambiar a súa mentalidade con Portugal. Non. É dicir, Portugal sigue sendo un irmán pequeno e todo o que nos fagamos que somos os maiores o van a aceptar. Isto non funciona así. Aínda lles dura o cabreo de cando Reyes Maroto unilateralmente dixo... xa, para que un ministro portugués da diplomacia, sabendo que vai ser unha diplomacia, pero vamos, casi século XIX, exacto, británica totalmente, dixera o que dixo de que non son os españoles os que deciden o tema, xa tiña que estar moi cabreado, e me consta que estaba moi cabreado. A forma en que se producen, pois, por exemplo, o tema de que se teñen que registrarse no tema da Xunta, de que se teñen que facerse as probas do PCR, todo isto para Portugal da relación con España é como decirlle, que pasa, que eu son estranxeiro?
estranxeiro, entendamos no sentido Sí, figurado. sí. É dicir, es que eu son distinto e a mí vas facer o mismo trato que lle faz a un alemán ou tal, cando estou compartindo casa e vida contigo todos os días na fronteira. Entón, claro, esas cousas provocan malestar. Pero temos que entender outra cousa. Vamos a ver, a fortaleza dos portos é poñelos en rede, dende Sines até Ferrol. Eso é o que nos pode convertir no gran, digamos, plataforma logística de todo o Atlántico, porque logo os outros competidores, é dicir, o eixo anseático, Gans e Hamburgo, están apostando pola ruta ártica, Rotterdam está xa completamente cuberto, e o único competidor que poderíamos ter no Atlántico sería a zona del Abre. Pero claro, se nos xuntamos dende Sines até Ferrol, temos 3 portos de aguas profundas que son os únicos que poden atracar os megabuques cargados de contentores que veñen os que a mar extrae de Asia, sin contar os portos de abrigo que temos, pero claro, pensa que estamos falando de 9 portos estratégicos en toda a fachada. Claro, Portugal, que ten unha visión do mar moi importante, que ten un Ministerio do Mar que España non ten, ¿verdad? Que ten estrategia marítima, que ten un peso moi importante, é consciente de que solo conectando os portos realmente vamos a poder ser competitivos. La famosa teoría da T deitada, ¿no? Imos conectar os portos, imos conectar os aeroportos e logo vamos a facer unha saída cara a España que eles non é que se neguen a facela. Claro, pero que outra ademais cousa... vertebrar, pois xa que falamos de cidades, a de Ricardo, o Porto, Lisboa, é dicir, o seu núcleo principal, a súa Madrid, a súa Barcelona e a súa Valencia, por decirlo de alguma forma, son as 3 cidades máis claro, importantes, pero non só, e o resto tamén. Non só, porque fíxate que nunha liña Ferrol-Lisboa, e xa non baixamos até Faro, porque sabes que ahora mismo a liña chega a Faro. Chega a Faro, sí. Temos Coruña, segunda cidade de Galicia en población, temos Santiago, capital de Galicia, temos Vilagarcía e Pontevedra, portos de interés nacional, temos Vigo, primeira cidade de Galicia en población, pero es que logo temos Braga, terceira cidade do país, temos Oporto, segunda cidade do país, temos Aveiro, con un dos principales portos e das principales universidades de Portugal, temos Coimbra, cuarta cidade do país, non sei se primeira ou segunda universidade, temos Lisboa. Claro, es que o continuo urbano é dunha potencia tremenda e ademais hai unha interrelación tan forte. Claro, mire, es que efectivamente para ir a Madrid teño avión, non teño ningún problema, teño un avión cada media hora, teño máis que unha ponte aérea, pero a mí o que me interesa é a conexión de toda a fachada marítima. E logo, claro, esa conexión ademais se está conectando as 3 principales fábricas de automóviles da fachada ibérica, porque está conectando Autoeuropa en Portugal, está conectando Mangoalde e está conectando Vigo. E logo, claro, non nos esquezamos tamén, por que dende Coruña chegou a haber 3 frecuencias diarias de TAP? Porque TAP era utilizada como hub para os voos por Inditex. E Inditex e os portugueses son conscientes da importancia que teñen, e non te esquezas que nos últimos anos, cando o textil portugués de toda a zona do Valdoave, do Cábado, de Guimaraes, Braga, Barcelos, de alguna forma, digamos, púsose o día, agora mismo o textil portugués está traballando para Inditex. Por lo tanto, Portugal, se algo ten visión estratégica, desde logo moitísimo máis que España, e eles son conscientes da necesidade de intercomunicar estas áreas. Falando de visión estratégica, falamos precisamente dese importante estudo de elementos, que un plan director do corredor atlántico. Falaba antes Xoán Vázquez Mao o tema da interconexión dos portos. Dese asunto se falou aquí, dese estudio realizado por Fernando González Laxe tamén para o eixo atlántico, e cando falamos de ese lobby ou esa estrategia común que ten que facer a Eurorrexión e Galicia con Portugal, eso tamén está auditado polo eixo atlántico cun estudio importantísimo, amplísimo, no que hai moitísimas firmas, entre elas Méndez Romeu, o que fora secretario de Estado tamén falando. Pois son cosas que a xente lle soará, Xoán, que, bueno, non era eses quixotes, non, loitando contra os muiños de vento, senón que eran estrategias que, bueno, ojalá
dean o paso de aplicalas e de facelas efectivas, non? Sí, ahora eso va a depender un pouco da presencia. Aquí o gran problema é un pouco unha dinámica política perversa na que temos entrado nos últimos 20 anos, verdad? Porque claro, ti pensa unha cosa, aquí hubo unhas maiorías absolutas de Felipe González que independentemente do que cada un poda considerar del, é obvio que foi a persona que modernizou este país. Sen dúbida. E é obvio que foi a persona que máis traballou pola cohesión, a pesar de que os investimentos se movían no eixo, o triángulo era Sevilla, Madrid, Barcelona. Ben, pero bueno, tamén foi ali, é dicir, é verdade que Fraga tuvo un papel moi relevante no tema das infraestructuras e, por lo tanto, hubo un impacto moi importante, había moito diñeiro europeo, se supo aproveitar ben, verdad? Bueno, despois hubo unha época de unha maioría absoluta de un goberno, en este caso de Aznar, que independentemente do que nós podamos considerar das súas actuacións, cada un según a súa perspectiva, pero si é verdade que económicamente reforzou a cohesión do país porque tamén, evidentemente, tiña esa maioría absoluta. E por non falar da súa terra, non? Tanto Sí. con Aznar como con Sí, Zapatero, bueno, Castilla y León. Aí no, que eso aí xa Salamanca non había ni un kilómetro de autovía en toda a provincia e agora está interconectada con autovía con Exacto. Madrid, con Portugal, Exacto. con Zamora. Bueno, o León, con que Valladolid. León ten aeroporto León e ave, o único que lle falta ter é pasaxeiros, pero Tamén, bueno, en fin. é masa Claro, crítica. entón, a partir de aí, que pasa? Xa non volve a haber ningún goberno con maioría absoluta. O que quere decir que o peso dos propios diputados, tanto dun partido como de outro, que se alteraron ao poder, deixan de ter peso, son disciplina de partido. E pasan a depender dos votos de outros partidos. Partidos que, no caso, por exemplo, do Partido Nacionalista Vasco, nunha defensa absolutamente encomiable e absolutamente exemplar da súa terra, Sen dúbida. non teñen problema en pactar con un ou en pactar con outro, e pactan co PP, pactan co PSOE, contribúen a fortalecer digamos, a estabilidade política do país e sacar as súas contrapartidas, lógico, pero eles non son, o PNV non é quen convirte a política española nun mercado. Eres, lógicamente, dice, bueno, se é un mercado, saco proveito. Claro. Perfecto. Venga, a mí me encantaría. Como nos gustaría a todos Claro, que a mí me pasase aquí, encantaría, claro. a ver, a mí me Ter un encantaría grupo de 6 ou 7 parlamentarios e que foran decisivos en Claro, Madrid. non, pero además hai outra cosa. Eso, por suposto, por qué? Porque a mí me encantaría que os diputados do partido mayoritario no goberno, sexa cal sexa, Sí. lle dixeran ao seu goberno, oiga, eu non lle vou a votar se vostede non me dá, digamos, un trato razonable aos meus electores. Claro, eso se resolve pues, co sistema inglés, por exemplo, sistema onde o inglés, diputado representa o distrito. E a mí me encantaría que os diputados do partido da oposición mayoritaria lle dixeran ao goberno, sexa quen sexa, mire, a mí non me importa tal, pero eu estou disposto a aprobar os orzamentos, non falo da investidura, eso son outras historias, eso entendemos, pero eu estou disposto a aprobar os orzamentos do Estado se vostede inviste no meu territorio. Pero xa sabemos que eso non va a ocurrir. Que nos quedan? Pois as terceiras forzas que teñen un voto libre. Pois estamos pechando este ano 2020 e agardemos que o 2021 nos deixe boas novas con respecto ás infraestructuras, á cohesión territorial. Non nos esquecemos nestes momentos de pandemia, de peches perimetrais tamén co país veciño, que agardemos que haxa sobre todo unha capacidade por parte das autoridades de ver esta zona transfronteiriza e de ter a sensibilidade adecuada neses proxectos que son absolutamente estratégicos. Xoán Vázquez Mao, secretario xeral do Eixo Atlántico, moitísimas grazas por estar con nos. Jacobo, un placer, que teñamos todos unhas boas festas e desde logo cruzo os dedos, pero temos que pensar que o ano que ven va a ser necesariamente millor, porque peor que este é difícil. Agardemos que así sexa. Moitísimas grazas por estar con nos. Despedimos este espazo do Eixo Atlántico. A to vendeiro programa. Grazas. Boa noite.